Excuse me, is this a famous river? Yes, Río Sil. Podría decirme el cambio producto máis típico de aquí. Aquí, o queixo San Simón. Pero, Pablo, non sabes que día hoxe? Oxe, É o día de Galicia. É verdad que é 25. Presidente, onde me dixetes que pasabas os verás da tua infancia? A que lado, Luís? Na bandeira. Presi, que bonita ferventa do Toxa. Claro, Paula, que estamos en Silleda. Somos a Galicia da gran maioría dos galegos e galegas. Somos a Galicia do futuro. Somos a Galicia do sí. Somos o Partido Popular de Galicia.